retomar o diálogo social e a concertación para resolver o tema da negociación colectiva cos empresarios, que aquí no diálogo social que temos, pois non se discute, non hai esa concertación de diálogos sociales polos empresarios que conforman a mesa que participamos en este tema. O tema do naval é un tema importante, eu tamén coincido, e demais, se o dice o propio Zapatero, que o dixo, está comprometido o propio presidente do goberno, que como consecuencia de asumir a presidencia da Unión Europea, que se dá un momento, e demais é certo, como hai que apostar por certos sectores, me parece que se dan as condicións para que realmente reactive o sector naval e se reactive nesta comarca coa importancia que ten, que eu tamén digo, éramos, porque eu tamén son maior, no 80, nas dúas Navantia, éramos 23.000 traballadores entre a principal e a industria complementaria. É unha referencia, que para quedarse con esa cifra de 23.000 na construción naval. Hoxe no Concello de Ferrol, no que é o Concello de Ferrol, non hai, evidentemente, nin esos 23.000 en outros sectores traballando. Por lo tanto, estamos en unha política industrial que é a crise máis profunda, que os servicios, bueno, pues, a pesar da crise, da precariedade, que é outro tema, pero sí que está tendo beneficios, non? César? Despois de Julio, a saída da crisis. Vou empezar polo que dicía Manuel. Efectivamente, primeiro, a situación financiera. É importante o problema que se está detectando ahora nas caixas, porque parece ser que as caixas estaban impoluptas e ahora empezan a levantar un pouquiño a alfombra e parece que debaixo da alfombra hai algo. Entón, a ver se despois da auditoría que se lles vai facer, vemos que efectivamente unha caixa, dúas caixas, as caixas, o que sexa, a caixa é moi necesaria para o primeiro, que é incentivar, axudar a empresarios para empezar a salir, a primeira pata. A segunda pata, a construción naval, totalmente de acordo. Dentro da construción naval, eu que non pertenezco, non traballo na construción naval, que percibo? Que as expectativas, se nos leva falado tanto, se nos leva prometido tanto, que sobre o dastano xa nadie se cree nada. De todas maneiras, se vamos a apostar pola construción naval, a pregunta é, Xulio, eu coincido con el, pública, pero que actualmente Astano ten unha situación que é militar. Todos temos que recordar que se Astano non fose militar, estaría pechada. Entón, ahora mesmo os traballadores de Astano decidiron que Astano fose pública e militar. Se alguén quere que eso non sexa así, creo que debería sentarse nunha mesa co interlocutor, por un lado a SEPI, por outro lado os sindicatos, e por outro lado, se alguén entende que ten que haber empresariado, que ten que haber, quen sexa, pero sin lugar a dudas, os traballadores decidindo que é o que queren facer dentro da súa empresa, porque creo que o principal é que antes de que se poña en xogo que é o que vamos facer co futuro de algo onde están traballadores, que se teñan en conta. Logo, a parte do naval, dicía o Xulio acertadamente, ahora mesmo temos un instrumento que é único, o único empresariado que ten a oportunidade de se quer iniciar unha nova actividade, ter suelo industrial, ter subvencións, ter axudas, a mellor ocasión para montar unha empresa en Ferrolterra non hai. É dicir, calquer empresario de España se quere poñer unha empresa, o mellor sitio que ten ahora mesmo é Ferrolterra, gracias ao plan Ferrol. Dixo o Xulio acertadamente. Banca, empecemos cos créditos. Construción naval, apostemos por ela. Industria, tamén o dicía Xulio, o de intervir de último ten estas complicacións. Cambiemos un pouquiño, por un lado, a economía especulativa, que xa se demostrou que non sirve para nada, máis que para que dous coviciosos acaben con un sistema e o tiren por terra. Cambiemos ese sistema por un sistema productivo, donde prime, primeiro, dicía o Xulio tamén, o traballo. O traballo como primeiro. Un empresariado, que apostaba Manuel por un empresariado serio, que o hai en Ferrol. Tamén hai outro tipo de empresariado, Manuel, que teríamos que tamén abrir a boca con respecto a ele. Ese tipo de empresariado que aposta por non ver un pouquiño máis alá, simplemente mirar o ombligo, en lugar de apostar por I más D por I, pois aposta por un área a corto plazo e salgamos do paso. Creo que a banca, a construción naval, a industria, o sector servicios non se pode olvidar nunca, a pesar do que dicía Xulio. Aquí tiñamos a Mariña, todo o mundo se acorda de Ferrol como ciudad eminentemente militar. Nadie fala dese tema.
eu polo menos non oio falar dese tema. Era un tema que tamén se podía falar. No plan Ferrol falase do sector servicios moi a menudo. É un tema que se pode sacar. Eu creo que Ferrol ten potencial. Creo que Ferrol ten materia prima, ten empresariado, ten sindicatos serios e responsables, ten unha ferramenta que non ten nadie en toda España, salvo nós, que é o plan Ferrol, e penso que é urgente que empecemos a traballar. Bueno, estas eran las palabras de los tres invitados. Vamos ahora a publicidad. A la vuelta, ya lo saben, abrimos los teléfonos 36 99 13 y ustedes llaman, opinan, sugieren o lo que ustedes crean oportuno. Nos vemos a la vuelta a la publicidad. Tanto hay de...